bosque do Banquete de Conxo é para nós un símbolo dun momento histórico que viviu non só o barrio, senón a cidade e Galicia inteira, na que se produciu a irmandade entre os estudiantes, os intelectuais e os obreiros. O carballo do Bosque de Conxo é un testigo, unha testemunha viva de aquel espírito que hoxe máis que nunca, en vista de como está a polarización da sociedade, require lembrar e poñer en valor, xa digo, non só neste espacio no que achega, no que se encontra o propio bosque, senón máis das nosas fronteiras, para reivindicar estes valores de igualdade e de irmandade. Pois, nós queremos animar a votar polo carballo do Bosque de Conxo porque para nós simboliza a liberdade e a fraternidade, e por eso pedimos o voto porque manda carballo.